PSDG vai a participar activamente na convención autonómica que se vai a celebrar, que empeza hoxe, 28, 29 e 30, en Zaragoza, do Partido Socialista. A convención autonómica, sabedes que un dos seus eixos principales, ou quizás a filosofía principal, é o papel dos gobernos autonómicos como responsables da prestación de servicios públicos e de calidade e o papel das comunidades autónomas como elemento fundamental de recuperación económica e de creación de emprego. Por lo tanto, o Partido Socialista, o PSDG, co seu secretario xeral á cabeza, vai participar activamente ao frente da delegación e coa intervención nunha das mesas precisamente que versa sobre os temas dos servicios públicos como exemplo ou para poñer como exemplo precisamente de todo o contrario o que se vai poñer en valor na conferencia. O PSDG vai a trasladar nese foro ao resto de comunidades autónomas a experiencia negativa do goberno do señor Feijóo nestes últimos 2 anos, tanto no que significa a merma e a reducción da prestación de servicios públicos desde a Administración Autonómica, como o nefasto papel, máis ben todo o contrario, da comunidade autónoma no que significa a creación de emprego. Non temos máis que tamén facer alusión aos datos publicados hoxe da EPA, onde o paro en Galicia se sitúa en 203.500 persoas, é dicir, 40.800 máis que cando o señor Feijóo accedeu ao goberno. É a comunidade autónoma onde máis medrou o paro no último ano. Somos a que máis paro xeneramos, un 20,83% neste último ano, e a que máis emprego destruímos, con 45.800 persoas tamén neste último ano. É dicir, o goberno do señor Feijóo é unha verdadeira fábrica de parados. E tamén como exemplo da renuncia expresa e patente desta comunidade autónoma ás políticas activas de emprego que, recordemos, están transferidas todas elas ás comunidades autónomas. Renuncia como concepto e, en todo caso, aquelas que se utilizan facendo de forma sectaria, arbitraria e, por suposto, e á vista dos datos, de forma totalmente ineficaz. Xa temos aludido desde o PSDG en numerosas ocasións, pero recordamos aquí, pois, a orden que regula os programas de cooperación coas entidades locais, donde os alcaldes e os ayuntamientos con menos habitantes, que son os gobernados polo PP, van a ter máis dotacións económicas que aquelas poblacións con máis habitantes, que son as que gobernan o PSOE. É dicir, os ayuntamientos gobernados polo PP reciben 390 euros por cada parado que teñan, mentras un 76%, mentras os gobernados polo PSDG reciben un 34% menos do que lle correspondería. É dicir, estamos facendo a única política activa de emprego que fai o señor Feijóo, dándolle cartos onde non hai parados e quitándolle onde os hai. Por lo tanto, é obvio que coa única política activa de emprego que se pon en marcha, si se fai desta forma, seguramente os concellos máis pequenos que non teñen parados terán algunha garantía máis ou terán máis opcións de ganar as próximas eleccións municipais, pero nunca vamos a disminuir o número de parados que se incorporan cada mes e cada día á lista de desemprego. Por último, facer alusión e dicir con total claridade que só hai algo peor que a falta de ética do PP e de Feijóo en relación co tema do transfugismo, que é o seu desprecio e o insulto á inteligencia de todos os galegos e galegas, coa ambigüedade mostrada con respecto a este tema.
non saben se os van a levar, pero os propoñen. Feijóo dice que non sabe nada mentras non lle chegue a proposta oficial. Feijóo, o PP, ten que dunha vez por todas, se esta é a última oportunidade, ser claro con este tema e decir claramente que é o que vai facer. Pero, repito, só hai algo peor, que é levar tránsfugas nas listas, que aínda por encima facernos a todos os galegos e galegas que parezcamos tontos e querernos insultarnos a nosa inteligencia con esa ambigüedade. O verdadeiramente importante para o PSDG é que as caixas galegas sexan un instrumento para que os cidadáns, as empresas, as pequenas e medianas empresas e os autónomas teñan máis facilidade para obter un crédito. E ese é o fin do PSDG. E con ese fin abordaremos, levamos abordando e seguiremos abordando este proceso. Ese é o verdadeiramente importante. O secretario xeral mismo onte creo que lanzaba e pedía que o goberno galego se puxera frente deso e abordar isto con tranquilidade, coñecer os datos, mirar cales son os datos e mirar que podemos facer. Incluso el falaba de que desde en vez de andar pedindo polos concellos que se puñeran de acordo, pois como goberno tomar iniciativas, por lo tanto o PSDG non está en ese tema, digamos, en confrontación con esa filosofía. A opinión que en todo caso foi un seguimento bastante desigual polos datos que se están manexando. E, bueno, con respecto á folga, nos respetamos, por suposto, o dereito á folga, respetamos os traballadores que libremente decidiron, tanto os que foron a traballar como os que non foron a traballar. Bueno, eu máis que a opinión da folga, eu creo que a opinión ou o verdadeiramente importante é o pacto acadado esta noite, non? Con respecto a ese tema, que o que sin duda marca un punto de inflexión e marca unha moi boa noticia, entendemos nós, tanto para asegurar, sobre todo, que é como creo que temos que enmarcalo, o sistema de pensións e, polo tanto, que se despexen todas as dúbidas de cara aos cidadáns de que todos vamos a ter a nosa pensión garantizada e, ao mesmo tempo, tamén como unha noticia boa en términos macroeconómicos e digamos, de cara ao exterior, de un gran pacto sobre este tema coas forzas sociais, non? Eu creo que esa é a verdadeira noticia máis que a folga donte.